vai nos quedar un horto maravilloso. Eu xa estou imaginando que ensalada máis saborosa imos facer, con esa leituga, con ese tomiño... Cos seus bichos, cos seus caracois. Puaj! Eu prefiro as coles de Bruselas aos caracois. Eu prefiro calqueira cousa antes que as coles de Bruselas. Cheiran fatal. Hola? Dime. Sí, vale. Subo agora, non te preocupes, se xa mudas. Sí, non pasa nada, estes rapaces e rapazas portanse moi ben e poden quedar aquí sós. Vale, veña, ata agora. Teño que subir un momento ao despacho de dirección, vale? Deixadelle unha ferramenta á compañeira, que está aquí esperando e tamén ela ten que colaborar. A ver se nos compran máis material. Podemos intentar sobornar a dirección unha saborosa ensalada. Tranquilina, A mí non sei se me parece moi boa idea que te achegues a noso horto. Co torpe que é, seguro que nos preparas un gazpacho xa antes da temporada. Pero non te preocupes, Cando colleitemos todo, daremos os caracois. Non, vai chorar. Auga e boa para o campo. Pero que demo é iso? Iso non estaba aí, asegúrocho. Parece unha piña alienígena. Pois agora que o dis, eu non me achegaría moito. Non será hoxe o día ese das bromas, non? Non, os Santos Inocentes é o 28 de decembro. Non será entón o día ese dos sustos e das cousas raras, non? Samaín? Tampouco. 31 de outubro. A ver se non vai ser hoxe o Día Internacional do Contacto cos Marciáns. O mesmo lánzanos un tentáculo viscoso. Pois a verdade é que non temos nin idea. Mercamos as sementes a través de internet. Compramos o de sempre, leituga, tomate, cabaciñas... Pero vai ti a saber, igual ven da China, é un froito estrano que non coñecemos. Incluso preguntámoslle a profe de bioloxía, que ten un doutorado en botánica, e non a coñece. É un grande misterio. Como poden ver, ninguén ten aínda constancia da orixe deste froito. Ademais, polo visto, queceu da noite ao día como por arte de maxia. Ben, pois temos ata as 12 para botarlle unha ollada. A ver se antes de que veñan os biólogos do CSIC conseguimos averiguar algo. Pero que ben ule. Lémbrame o pan que facía a miña avoa. Que cousa máis saborosa. A ver, podo ir? Sí, achégate.
con nata. Eu tamén quero. Diso nada. Ule a torta de zanahoria da miña tía Ana. Que pasada. Achegadevos se queredes ulila. Au! Ule como a miña nai. Case non me lembro.